Entre as medidas que exixiu a Comisión Europea para os pastos, tanto en España como en outros países, estaba a implantación do coeficiente de admisibilidade de pastos, o denominado CAP 2015, ou igual que o control de calidade, facendo fincapé en que, en xeral, os recintos pequenos de pastos de menos de 3.000 metros cuadrados non cumprían os requisitos para esa admisibilidade. A decisión de excluir das axudas da PAC todas as parcelas de menos de 0,3 hectáreas de pastos arbustivos ou de baixo arborado enmárcase precisamente dentro do CAP 2015. En Galicia, concretamente, a práctica totalidade destes recintos de menos de 3.000 metros cuadrados de pastos arbustivos ou arborados soen ser bordes de parcelas, é dicir, silveiras, lindeiros, que non cumpren os requisitos de admisibilidade.